podrían consumir. Espero que... Pero si ya ganas de invertir hay, gente con deseos de hacer proyectos también. Y luego habla de mí. Bueno, quiero agradecerte la... manteniendo la costa, esta actividad sostenible. La costa, los efectos del cambio climático, con sus informes previos, etc., nos puso una vez más. Es un tema de enorme calado, como la subdirectora, Ainhoa, de que, y a la directora, esto de la derivada medioambiental, está la derivada económica. Ahora empiezan otra vez a hablar de un plan. De un plan que quieren aprobar, que quieren que nos presentemos as alegacións antes do día 22 de xullo, pero que, dende logo, pues, nos deixa ben claro a posición que dende Madrid teñen sobre a costa, cando contemplan que as actividades dedicadas á pesca, aos artes de pesca, ao marisqueo, ou incluso cualquier actividade socioeconómica que se desenvolva na costa é unha amenaza para a costa, pois eso xa deixa ben claro a preocupación na que nos encontramos todos. De cualquier maneira, o sector ten o compromiso do presidente da Xunta, ten o compromiso de todas as administracións que estamos dentro da Xunta de Galicia para seguir defendendo a necesidade de manter vivo un sector dunha importancia tan grande como é toda a cadena marindustria en Galicia. E nesa línea e nesa defensa, pois abardaremos todos os estudios que faga falta para presentar as alegacións antes da aprobación definitiva do plan. Abordaremos todos os razonamentos xurídicos precisos para, cando queiran modificar o regulamento de costas, que leve, por o menos, un punto de vista xurídico imparcial, e seguiremos nesa defensa que o sector nos demanda, pero que o facemos non só porque o sector non o demande, sino por o convencemento que temos da súa necesidade para seguirse desenvolvendo en Galicia. De que dunha vez por todas o Goberno Central nos ten que traspasar as competencias en materia de costa. En realidad, xa temos, porque está recoñecido así no Estatuto de Autonomía, temos as competencias dentro do que pois toda a ordenación dende o punto de vista territorial. E agora toca a xestión. Non nos la poden seguir negando. Como non a poden seguir negando e, polo tanto, a interpretación que fai da costa o Ministerio dista moito dunha realidade, realidade que acredita a Xunta de Galicia con solvencia a través de estudios técnicos e científicos, o que imos a seguir eloitando por esa transferencia de competencias que agardamos lograr, que non imos cesar ata a que a consigamos, e agardamos ter en breve ese ditamen do Consello Consultivo que nos avale unha vez máis, e que o igual que xa o fan os distintos estudios e, polo tanto, os distintos criterios xurídicos da Xunta de Galicia, que nos trasladen esa competencia, non ten que levar consigo ningunha reformulación do Estatuto de Autonomía de Galicia.